o presidente Rueda e os 61 representantes das agrupacións do Partido Popular na provincia, pois tiveron a ben propoñerme como presidente da Diputación de Pontevedra, algo que considero unha honra, un orgullo, que tentarei desenvolver coa máxima humildade e co maior dos traballos. Así confirmaba este mediodía Luís López o que xa era un segredo a voces. Quen fora alcalde de Rodeiro e delegado da Xunta en Pontevedra e presidente do PP provincial asumirá o liderado da Deputación. Eu non busco protagonismos, pero tampouco nunca fuxo das responsabilidades. É así o partido, se o presidente Alfonso Rueda, co-presidente Alfonso Rueda a cabeza, cree que son a persoa idónea para este posto, pois o asumo con total naturalidade, tranquilidade e, por suposto, co agradecemento infinito aos meus compañeiros. Tentarei estar á altura de tanta responsabilidade. López asegurou que a decisión foi tomada no partido con unidade e facilidade, aínda que nas últimas semanas as informacións apuntaban a tensións internas no PP. El sería o candidato de consenso, de aí que fora necesaria a dimisión de 16 persoas na lista popular de Rodeiro para que López accedera a unha acta de concelleiro. Ocupaba o posto 21, o último suplente. Visto desde fora que parece unha situación rocambolesca, aínda que crédeme que ali, bueno, se tomou con absoluta naturalidade. Despois para eles foi un orgullo a posibilidade de que un veciño de Rodeiro fose o que pudera presidir a Diputación. Xunto a López compareceron os que serán os seus vicepresidentes na Deputación, o voceiro do PP en Pontevedra, Rafa Domínguez, e a súa homóloga en Vigo, Marta Fernández Tapias. Precisamente Fernández Tapias sonara con forza como posible presidenta. Y mi único interés y el interés principal para mí es la ciudad de Pontevedra. Creo que Pontevedra y la Diputación tienen unos enormes retos de futuro en los que debemos trabajar siempre pensando en el interés y en lo mejor para los pontevedreses, que es lo que a mí más me preocupa. Vamos a trabajar absolutamente coordinados y yo a defender, como siempre he hecho y como voy a seguir haciendo, esté donde esté, los intereses de Vigo y de toda su área de influencia. As dúas vicepresidencias estarán centradas en Vigo e na capital de provincia, Pontevedra, pero Luís López asegurou que os 61 concellos pontevedreses terán a mesma importancia nesta nova etapa do PP na Deputación.